Ola, un venres máis. Estamos aquí por última vez xa este curso no venres musical cos alumnos de primeiro de BAC que veñen a acompañarnos ao cargo do programa Nuria Castelo, na parte técnica na realización Xavi, como sempre. E temos con nós a Samuel Hermida. Hola. A Alexandre. Hola. A Judith. Hola. A Eva. Hola. E a Gabriel Valoría. Bos días. Moi ben, pois imos comezar con o noso programa de hoxe, un programa moi especial. Xavi, dígame. Unha pregunta. Se escoitas esta música, sí. A que dirías que temos hoxe o programa de? Pois probablemente a Dios pongo por testigo que va a ser as bandas sonoras. Pois sí, señor, as bandas sonoras. Bueno, as bandas sonoras era un tema que nos quedaba pendente. Xa sabemos que son imprescindibles nunha película, non? Moitas veces comentamos que cando unha película ten unha banda sonora moi boa, e o único que decimos dela é que a peli non é moi boa. Sen embargo, costa recordar ou costa lembrar unha película boa sen unha boa banda sonora. É casi inimaginable pensar en Vértigo ou no Padriño sen a súa música. A banda sonora imprime carácter na película, realza os sentimentos, as emocións, ben sexa unha peli de medo ou as escenas violentas, e axuda a lembrar escenas memorables. Imposible pensar en Robert Redford nesa avioneta sobrevolando África en Meryl Streep. Una vez tuve una granja en África. Sen a música de John Barry, non? Sí. Maravilloso. Ou, por poñer outro exemplo, ese animal que despois todos pasamos pánico cando volvíamos a bañarnos no mar. Probablemente este. Os acordes máis terroríficos veñen da historia do cine. Desde o grave, desde o profundo do mar. E vai subindo. Tanto nesta como na de Pirañas houbo xente que deixou de bañarse un verán enteiro. Sí. Unha proba de xenialidade de John Williams, que creo que cando lle presentou isto a Spielberg pensou que, vamos, ti estás de coña. Isto non é banda sonora ni nada. Bueno, pois, do mellor. Hoxe imos centrarnos naqueles compositores que non vos podedes perder. Judith. Pois hoxe imos comezar co máis coñecido polo gran público, John Williams. Foi recentemente galardonado co Premio Princesa de Asturias en 2020, pero acapara 5 Oscars e 4 Globos de Oro. Compuxo entre moitas outras as bandas sonoras da Guerra das Galaxias, So en Casa, Jurassic Park, Superman e prácticamente toda a filmografía do director Steven Spielberg, como E.T., Jaws, Indiana Jones, a lista de Schindler, polo que agora vamos a escoitar o tema da Marcha Imperial de Star Wars. E agora o comparamos coa lista de Schindler
Hai momentos moi intensos e dramáticos no film que son levados ao seu climax pola música de Spielberg cos instrumentos de corda reforzando a tristeza do momento. Cando Steven Spielberg lle dixo a John Williams que precisaba unha banda sonora para esta película, primeiro viu a montaxe John Williams e acabou de verla e dixo: é unha película tan perfecta que non vou ser capaz de facer unha banda sonora para ela, vai ter que chamar a outro. E responde Spielberg: que os demais que poden facer están todos mortos, só pode ser que, e a fixo. E se aquí temos unha melodía en violín moi íntima, en modo menor, nesta película tamén hai o exemplo de música por contraste que vamos ver no seguinte corte. É un piano que toca un oficial alemán no medio da matanza do gueto. Hai morte, persecución e un alemán tocando pois unha obra. ¿Es Bach? No, es Mozart. Decían. E este é o contraste: a morte, a persecución, a tristeza cunha obra alegre, en modo maior. E outro exemplo nesta película de contraste témola tamén na matanza do gueto de Varsovia cunha música totalmente infantil. Nuria, que parte era esta? Sí, a evacuación dos nenos do gueto. Cando os levan ao campo de exterminio. E te outra de A contraste. música infantil aumenta o dramatismo, curiosamente, da escena. Sí, sí. Bene, agora Eva, andas por aí? Se poñemos estas notas... Que che ven á cabeza? Aventuras? Un arqueólogo buscando a arca perdida? Efectivamente, esta é a banda sonora de Indiana Jones, unha triloxía moi recomendable, prescindible a cuarta, impensable sen a música de John Williams.
Imos agora ao noso segundo compositor, moito máis alinxado no tempo, Bernard Herrmann, neoyorquino, falecido en 1975, foi o compositor de referencia de xenios como Orson Welles ou Alfred Hitchcock. Escoitamos primeiro os seus acordes máis coñecidos, Soa Psycho Murder. Alguén ten idea? Que vos suxire? Pois a Muerte. mí dame ganas de, non sei, correr. Peligro. Terror. Peligro. E ahora mismo estaba correndo ata fora. Bueno, hai determinados directores que sempre confían as bandas sonoras dos seus filmes nos mesmos autores por ser aqueles que saben contribuir á atmosfera das súas películas coas notas máis adecuadas. É o caso de Herrmann con Hitchcock. Ninguén como Herrmann para crear a música e o ambiente de suspense. Fixadevos en que isto non é só a banda sonora que acompaña a escena, isto é a escena entera, non hai ningún sonido directo nesta escena. É un asesinato, non se oe nin as pisadas, nin o grito, nin o cuchillo, nada, só a música. E a montaxe. Claro, por suposto. Xenio da montaxe. Pero o sonido nesta escena exclusivamente, pois o violín fai o sonido do coitelo, logo está baixada cando a tipa cae e non hai outro efecto especial. Escoitamos agora a Prelude a Rooftop de Vértigo, un dos mellores filmes da historia do cine. E agora, John Barr, e outro dos autores imprescindibles, británico, falecido en 2011, é gañador de nada menos que 5 Oscars. Seguramente todo o mundo recoñece nas melodías dos films de James Bond. Pero agora, imos escoitar outras pezas del moito máis épicas, como a que se nos acompaña da película Dance with Wolves, de Kevin Costner, ou a un dos films máis románticos da historia, Out of Africa, de Sidney Pollack, ambas galardonadas coa máxima distinción da Academia de Hollywood. Isto que estamos a escoitar agora é Dance with Wolves, de Kevin Costner. E agora cambiamos a un italiano, tamén galardonado co Premio Princesa de Asturias 2020 xunto a John Williams, Ennio Morricone, falecido precisamente nese mesmo ano. Morricone compuxo a música de máis de 500 películas, gañador dun Óscar honorífico por toda a súa carreira, tamén Óscar pola banda sonora dos Odiosos 8. Quizáis
É moito máis coñecido pola música dos spaghetti western de Sergio Leone, por un puñado de dólares, El bueno, el feo y el malo, Soa the Good, the Bad and the Ugly. Este recordo da miña infancia porque cando nos anos 80 o grupo empezamos a tocar a flauta doce na escola eran as típicas de intentar sacar melodía na flauta. Sol do sol do sol. E outras como Superman, a Guerra das Galaxias, etc. Pero tamén son moi recoñecibles a música de Os Intocables de Elliot Ness, The Mission e Cinema Paradiso. Escoitamos agora Gabriel's Oboe de The Mission, unha música que nos retrotrae á selva amazónica e a pureza dos indígenas. Tamén, como non, Cinema Paradiso, First Youth.
Bueno, pois esta creo que é unha das máis bonitas melodías desta película, que rezuma a nostalgia, porque é pura nostalgia, non somente nostalgia por esa infancia perdida, senón tamén polo cine. A paixón polo cine nesta historia dun neno siciliano. Unha película belísima. Creo que a última escena, tamén a música de Ennio Morricone, das máis bonitas de toda a historia do cine. Non poñemos hoxe a música, que xa non dá tempo, porque imos seguir. A escena dos cortes das películas. É unha das escenas máis bonitas do cine. A que non vira aínda Cinema Paradiso, por favor, imprescindible. Samuel, que temos agora? Non me digas que vas falar por fin dun dos teus favoritos. Pois efectivamente. O máis novo dos compositores que nos ocupa hoxe, nado en Alemanha en 1957, Hans Zimmer, ten unha brillante carreira como compositor de bandas sonoras, algunhas tan coñecidas como O Rei León, coa que gañou un Oscar, Rain Man, Thelma and Louise, e as máis recentes, Batman Begins, Piratas do Caribe, Dunkerque, Interestelar e Dune. Esta última podedela saltar, non é moi boa. Coa que volve gañar outra estatuiña da Academia. Escoitamos dúas das que increíblemente non resultaron gañadoras, e que resulta que nese ano estaban tamén nominados John Williams e Ennio Morricone, pero o mellor dito, a que gañou foi, contra pronóstico, a primeira muller compositora que se facía coa estatuiña, Rachel Portman, con Chocolate. E antes de poñela, permíteme introducir porque esta versión de Piratas do Caribe está interpretada pola banda de Chantada. Ali fan unha moi boa tortilla. Esa é de Betanzos, non é de Chantada. Ai, é verdad. A donde fucho? Non sei, a E verdad. agora vamos con Rachel Portman e a banda sonora de Pulpo de Vigo, Chocolate. como iban, non sabía. Gladiator, unha de romanos moi especial, The Battle.
De Zimmer tamén True Romance, que vos recomendo ver. É unha obra que You're So Cool, que non a poñeremos agora. Recomendo vos esa película. É unha obra coral con varios actores e hai unha escena maravillosa con Christopher Walken e Bob Hope, creo. Impresionante, recomendo vola. E seguimos. Ben, Xavi, unha pista pero moi fácil. Se che pregunto, ou se che digo, vou facerche unha oferta que non poderás rexeitar. De quen imos falar agora? Vienes a mi casa, aquí a la radio, y me insultas a la cara. No me tienes respeto. A ver, Don Vito, céntrate, Don Vito, por favor. Pois mira, iba a traer unha camiseta del Padrino, pero como é negra e de algodón e fai unha calor imposible de levar, pois non a trouxen. A de Star Wars é branca, non? Sí, exactamente. Mellor para días como de hoxe. Ben, pois vou presentar agora a Nino Rota. Se Rota só tivera composto a música de Godfather, do Padriño, pois xa podería entrar no Olimpo dos compositores. Pero Nino Rota foi tamén o compositor fetiche de moitos dos grandes cineastas italianos como Luchino Visconti ou Federico Fellini. Curiosamente, o tema de Amor do Padriño, desta película que estábamos a falar, foi descalificada por plaxio, ou máis ben reutilizou a música de outra película italiana, foi descalificada para a carreira dos Óscar. Estamos a falar do tema do Amor do Padriño. Son esta melodía e o vals, que é o tema principal das máis coñecidas de toda a historia do cine. Bueno, quizáis máis coñecido o tema principal, que é un vals. Algo inusual tamén para o tema principal dunha película. Este creo que o coñecemos todos, ¿no? Se non me equivoco. Bueno, no Padriño, cada unha das películas da triloxía, por certo, a segunda é a mellor segunda parte da historia do cine, cada unha delas comeza con unha ceremonia relixiosa. Na primeira unha boda, este o vals que bailan na boda. A segunda con enterro, e a terceira, se non me equivoco, era un bautizo, non? Do fillo de Michael Corleone. Sí, correcto. Sí. Relixión católica e mafia sempre da man. Ben, pois levamos compositores alemáns, americanos, británicos, italianos. Hai espazo para algún español. Judith, por favor, sabes de algún?
Pois la verdad es que sí, porque ahora mismo precisamente falaremos agora dun compositor español de bandas sonoras, o máis internacional e nomeado 4 veces aos Óscar, gañador de 18 Goyas e compositor fetiche de Pedro Almodóvar. Escoitamos agora unha das súas bandas sonoras dunha polémica e premiada película, aínda que esta non é de Almodóvar, senón de Julio Medem, Lucía y el sexo. Samuel, ahora atento, Samuel, se che digo 1997, un barco, Leonardo DiCaprio e Kate Winslet na proa, sabes que compositor imos falar agora? Pois claro, a canción My Heart Will Go On, de James Horner. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you Avatar, Braveheart ou Apolo 13 figuran entre os seus éxitos, pero ningún equiparable a Titanic. Interpretada no film de James Cameron por Celine Dion, foi versionada en centos de ocasións e tamén parodiada, imitada e incluída na banda sonora da película. Conseguiu vender a friolera de 30 millóns de copias. Elmer Bernstein é tamén outro. Sí. Outro dos imprescindibles, capaz de crear atmósferas moi diversas. É un dos máis versátiles dos compositores de cine. Entre os seus films máis coñecidos a maravillosa Matar a un ruiseñor, Os Sete Magníficos, Os 10 Mandamentos, A Gran Evasión, Os Cazafantasmas. Unha das súas últimas obras foi a banda sonora de O Cabo do Medo, remake da clásica O Cabo do Terror, onde Scorsese consegue reforzar o aspecto terrorífico de Max Cady, interpretado por Robert De Niro coa música de Bernstein.
E agora, o último dos compositores de hoxe, Henry Mancini, americano de orixe italiana, gañador de 4 Oscar, 20 Grammys e un Globo de Ouro, compuxo algunhas das melodías máis famosas do cine como a película Charada, Víctor o Victoria, Días de Viño e Rosas, o Guaté, que é divertidísima. Pero, Xavi... Sobre todo a melodía de Moon River en Breakfast at Tiffany's, que foi traducido como Desayuno con diamantes. Todos coñeceremos esta canción. Está George Pepper escribindo a máquina. George Pepper, máis conocido como Aníbal Smith. Do equipo E A. escoita esta melodía que sae da ventana. Audrey Hepburn sentada no alféizar da ventana. Entón, para de escribir e esa sona. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbows and waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River, and me. Hi. Ben, pois Mancini foi o compositor principal das películas de Blake Edwards. Este director creou un personaxe absolutamente genial interpretado polo actor británico Peter Sellers, que foi o inspector Clouseau. Nas películas da Panteira Rosa era un diamante de unhas características moi especiais, pero acabou sendo tamén un personaxe animado. Era unha panteira elegante, un gentleman de moi intelixente e tamén, como non, de cor rosa. Xavi, Creo que tiñas unha sorpresa para nós antes de rematar o programa. estabas preparando algo por aí? Sí, pero como non me deixaron en paz, ainda non afinei. Bueno, pois desafinado. Ah, non, estaba afinado. Perfecto, perfecto. Ben. Queres pechar ti o programa? Agora mesmo.
bravísimo. Moi ben. Increíble. Maravilloso. Bravo. Fermoso. Moitas gracias. E coa interpretación magistral de Xavi ao saxo da música da Panteira Rosa, pechamos este ano de Venres Musicais, aínda que creo que nos queda algún programa de radio, non, Xavi? Sí, o último día faremos unha programación especial, hora e media, con segmentos de música, concerto, novamente, digo concerto, concurso musical. Hola, José Antonio. Hoxe temos moitos A luz imprevistos. vermella na entrada dunha radio significa que non podes entrar. E outra parte que era, bueno, tertulia sobre radio, música, etcétera. Pois moi ben, despedimos hoxe dende o noso estudio de radio, que hoxe parece máis o camarote dos hermanos Marx. Buf. Moitas gracias a todos. Foi un placer estar aquí neste último programa de Radio Leiras. Encantadísimo de estar aquí por segunda vez, menos mal. Cuarta, para mí. E pois nada, vamos a pechar este programa. Xa vai sendo hora, que xa estamos na cuarta hora. E moita sorte os que estades nas recuperacións. Ánimo. Vosotros podéis. Chao. Hasta logo.